Ola, como estades? Convidáronme desde Xerais a ler a primeira páxina do meu libro Terra, no que relato a viaxe que a miña compañeira Eli e máis eu fixemos arredor do mundo. O primeiro capítulo titúlase Un punto quente e comeza así. Na costa de Senegal, no extremo máis occidental do continente africano, destaca un promontorio que se mete con afouteza cara ao mar. A mediados do século XV, o navegante portugués Dinis Díaz tropezou con esa península e decidiu chamala Cabo Verde, debido á exuberante vexetación que lucía. Hoxe non é tan verde, xa que por riba creceulle unha cidade chamada Dakar. Poucos anos despois de topar con ese cabo, os portugueses, navegando pola mesma rexión, pero uns 600 km mar adentro, descubriron un arquipélago de illas volcánicas. Para situalas xeográficamente, decidiron chamalas Illas de Cabo Verde. Ese foi o noso primeiro destino. Antes do seu descubrimento polos europeos en 1460, en Cabo Verde non vivía ninguén. Mais tarde, os portugueses utilizaron esas illas como escala na viaxe cara ao Novo Mundo dos seus barcos ateigados de escravos negros. Algúns daqueles escravos quedaron a traballar en plantacións das illas e dese xeito formaron o núcleo orixinal da poboación actual. Logo de moitas vicisitudes, o arquipélago converteuse nunha república independente en 1975. Hoxe viven ali algo máis de medio millón de persoas, a maioría crioulos descendentes da mestizaxe entre africanos e europeos. Como o idioma oficial é o portugués, apenas tivemos problemas de comunicación, cousa que facilitou moito o noso primeiro encontro coa África Negra. Sentímonos en gran medida como na casa. Chegamos ao arquipélago caboverdiano o 4 de outubro, logo dunha parada de 2 días en Santa Cruz de Tenerife. Un pequeno avión da compañía Vinter Canarias depositounos en Praia, a capital, que está na illa de Santiago. De súpeto, estábamos no trópico.